Hai que ter os mellores pastos para alimentar a un gando con nome propio. Hai que ter denominación de orixe. Hai que seguir coidando dos nosos como sempre se fixo. Hai que ter un bo lugar para medrar sans e felices. Hai que ser un experto en razas autóctonas. Hai que ter liñas de produción eficientes, con profesionais que traballan para chegar ao consumidor os mellores produtos. Hai que ser rigorosos para que nos coñezan pola nosa calidade. Hai que traballar con moito xeito. Hai que ser un profesional para satisfacer os padais máis exixentes. Porque temos ideas, recursos, calidade e innovación, inviste na nosa terra. Costa da Morte, o que hai que ter.